Na cidade da Coruña, unha nova pelexa rexistrada na Rolda de Outeiro volveu a acender as alarmas sobre a crecente conflitividade nunha das arterias máis transitadas da cidade. Veciños e comerciantes aseguran que cada semana hai 2 ou 3 leas nesa zona, polo que reclaman máis vixilancia e medidas que garantan a seguridade. Son imaxes da última pelexa rexistrada a plena luz do día na Ronda de Outeiro. Dous mozos que estaban tirados aí no suelo, había moitísima xente aí mirando e aí unhas peleas. Lo cogió, lo levantó y lo tiró para el suelo y luego ya estuvieron ahí ahogándose fuerte en el suelo. Y fue más gente para separarlos, cortaron un carril y bueno, me comentó un compañero que vino la policía, no sabemos por qué se estaban peleando exactamente, pero fue grande la pelea. Unha escena que, segundo contan veciños e comerciantes, se repite con frecuencia. Esta zona sí que é bastante conflitiva e hai bastante pelexas. É raro, 2, 3 a semana mínimo. É o máis normal por esta zona. E sempre, ainda outra semana, estaba a policía, tiñan un apoiado contra a parede, estaba cacheando nela, hai moita porquería aí. De hace 2 semanas o así también hubo otra pelea al lado, también vino la policía y creo que fue con un chico que está viviendo en la calle la pelea esa. É moi frecuente que haxa follón. Chupa de droga e... Pelexas, pero tamén roubos que dan conta, aseguran, da crecente conflitividade e inseguridade que hai actualmente nesta vía, unha das arterias máis transitadas da Coruña. Hai moita delincuencia e moito sacan carteiras, amenázante, aquí hai moita inseguridade. Robo de carteras, robo de robo de móviles. Sobre todo as persoas maiores é demasiado. Para recuperar a tranquilidade de antano, exixen vixilancia e medidas preventivas. Que as calles sean máis seguras para todos, xa non só para os maiores, senón tamén para os novos. Ao final, contamos todos, calquera día podemos ser nosos que nos vexamos involucrados sin querer. Más vigilancia para que a gente se sintiera segura. Desta volta, ninguén denunciou os feitos polo que non houbo detencións.